Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana recibiremos a actriz e comunicadora Rocío Barrio. Tamén estaremos con Rubén Ríos para coñecer todos os detalles do seu último documental, Outros Camiños. Ademais, conversaremos co director do Museo de Pontevedra para saber máis das excavacións arqueolóxicas que se están a levar a cabo no convento de Santa Clara, na cidade de Pontevedra, e tamén coñecer algunhas das iniciativas culturais que se están a impulsar nestes momentos nese museo. Iremos tamén á Festa do Demo de Pontevedra e os espectáculos do Festa Clown de Vila García. Pero antes de todo isto, marchamos ata o noso set musical con Juanma Lorenzo. Comezamos. Que tal, Dani? Pois hoxe temos no set musical a un artista que ven de moi preto, de Cambados. Cacabelos, que tal? Hola, boas tardes, moi ben, moi ben. Bueno, Cacabelos, vemos na tua historia que tes un lema que é tachando soños na lista, non? Contanos un pouco. Sí, realmente eso, un pouco como sempre tuve o soño de tocar, sempre me gustaba ver as bandas por aí, e subía a tocar algunha vez con algunha delas, e sempre o meu soño era estar aí arriba. E un día dixen, por que non? Bueno, facer eu, quero ser eu que este arriba, e que alguén queira cantar as miñas cancións e así. E foi un pouco polo que me decanté por tachar un soño da lista, sí, señor. Bueno, nesa lista de tachar sonos, cantos levas tachados xa? Pois bastantes, a verdade que levo moitos tachados. Levo moitas cousas feitas, eu encántame ir facendo cousas novas. Tamén, como digo, unha canción, aburrome de todo fácil e empezo con outra cousa, o sea, que é algo que vai comigo continuamente. Bueno, dentro desa lista, imagino que está teu disco, que é Soy. Contanos, que podemos atopar nel? Sí, bueno, pois nesto é un pouco as vivencias de toda unha vida, son experiencias. Soy, por exemplo, a canción esa, fala un pouco de como son eu, descríbeme bastante ben. Bueno, faltan como 500 estrofas porque son impuntual tamén, teño millóns de fallos máis, pero bueno, fala un pouco deso. E o resto do disco fala eso, de vivencias ou de experiencias ou do que me gustaría a mí que pasara ou cosas así, un pouco de todo. E como está sendo a acollida deste disco? Pois bastante mellor do que pensaba. Eu pensaba que con que me escoitaran 10 personas eu estaba contento, pero a verdade que estaba tendo bastante boa acollida e a xente sabe as cancións, estáme sorprendendo todo moito, a verdade, bastante. Bueno, como decía antes, eres de Cambados, sí. Xa tuveches a oportunidade de tocar ali na Festa da Ostra, no Albariño. Sí. Que supón para ti tocar na tua terra? Pois unha responsabilidade terrible, porque, claro, casi é peor que tocar un sitio onde non te coñecen, porque realmente no teu povo sempre tenden a ser máis críticos con un mismo e tal, pero ben, moi ben acollida, moi ben, tanto na Festa da Ostra, que foi en dúo con Rubén Iglesias, que é o baixista meu, que me está axudando increíblemente en todo, como na Festa do Albariño, que foi o Venres 29, que toquei cunha banda increíble, con Toni Brunet, Toni Jurado, con Basilio Martí, o sea, músicos de Antonio Vega, de xente moi importante, e con Rubén, que, repito, a miña man dereita e a miña man izquierda, o sea, crack. Bueno, e logo de Soy, que é o disco que estás agora, que camiño ten por diante, Cacabelos? Pois tento evolucionar un pouquiño, a verdade que teño ganas o sea, este foi primeiro como descorche, sabes, en plan, teño que sacar algo, bueno, sacar canto antes, bueno, non canto antes, levou 2 anos sacalo, pero si era un pouco o proceso de ir investigando sobre a música, e agora quero sacar algo xa un pouco máis definido. Perfecto. Pois nada, con todos vos, Cacabelos. Gracias. Sabes que no te cuento ni la mitad de la historia, que cuando callo otorgo que no tengo memoria. Sabes que es muy difícil ponerme en el suelo,
bajarme de la nube, bajarme de mi vuelo. Se han aliado ascos y soy diferente. Soy un animal, soy un inconsciente. Sé que no soy constante, que no pongo el empeño, aunque de todo me aburro, que no tengo remedio. Soy de cualquier lugar, de cualquier continente. Soy un Peter Pan, soy un delincuente. Sigo mi camino, el que rige la moneda. Volver a ser un niño y que se vaya la pena. Cuando nos dimos la vuelta, ya estábamos lejos. Tanto que no se veía ni siquiera el reflejo. Cuando el reloj se pare y se agote mi tiempo, quiero que cuando esto acabe mi ataúd sea el mar, sea el viento. Soy de cualquier lugar, de cualquier continente. Soy un Peter Pan, soy un delincuente. Sigo mi camino, el que rige la moneda. Volver a ser un niño y que se vaya la pena. Soy de cualquier lugar, de cualquier continente. Soy un Peter Pan, soy un delincuente. Ser un niño y que se vaya la pena. Y que se vaya la pena. De contado recibimos aquí no Verán Verán o director do Museo de Pontevedra. Antes imos visitar un orixinal mural que acaban de plasmar sobre unha parede dun edificio situado no Camiño Portugués ao seu paso pola Boa Vila. Está protagonizado por Tino Lores, que é un dos grandes valedores desta ruta cara a Compostela. Estivemos con él preguntándolle que opinaba dese mural e isto foi o que nos contou. É un orgullo e unha satisfacción, sí, porque é unha cousa bonita, non? Agrada, non? E máis que está ben feito, verdad? Que o artista é bo. É unha empresa, unha produtora que fai este traballo e máis uns artistas, unha galega e un portugués, que son os muralistas, e todos pues, suelen falar cos concellos para que lle digan cal é o persoaxe que lles gusta que poña. O alcalde de Pontevedra, pues, o alcalde máis a concelleira Carmen Fouces, pues, pensaron que eu era o que debía estar aí e, por tanto, bueno, pues, agradecido e moi contento, non, de que na cidade pues, te recoñezan ese traballo. Eu son a imaxen do camiño, pero que detrás de min hai moita xente e que aí nese mural están representados pois todas as xentes do camiño e toda a xente que axuda de maneira anónima, porque eu sí que salgo, pero hai moita xente que non sai e que está traballando de maneira anónima, acolle aos peregrinos que chegan a Pontevedra e ao Camiño Portugués, non? Sí, unha iniciativa para mí moi boa, se empezou o ano pasado co Camiño Francés, tuvo moito éxito e este ano pois fixeron no Camiño Portugués. E empezaron pois sí, no Porto.
nas outras cidades non están tan integrados no camiño como no caso de Pontevedra, porque eu ven que os persoaxes que están no camiño portugués só son eu que está no camiño, os outros son un que fai campanas en Caldas, un que fai os galos de Barcelos, outro que é un fotógrafo de Ponte de Lima, pero que sexa sido camiño, no? Entonces por eso eu puxen a Concha de Vieira para que se notara que era peregrino, no? Quero tamén aproveitar para decir tamén o traballo que facedes vos, non? Porque non só somos nós, tamén vos traballades e impulsades que o camiño sexa hoxe o que é, non? Pois xa estamos instalados nesta Rosa dos Ventos do Paseo Marítimo de Silgar. Imos coa primeira entrevista do programa desta semana. Recibimos aquí no Verán Verán o director do Museo de Pontevedra, José Manuel Rei. Que tal, moi boas? Hola, que tal? Moi boas tardes. Benvido Verán Verán. Bueno, temos moitas cousas das que falar. Se che parece, comezamos polo convento de Santa Clara, na cidade de Pontevedra, onde se están a levar a cabo eses traballos arqueolóxicos na procura de moita información. Están habendo moitos achádegos. Se te parece, antes de nada, contos un pouquiño en que consisten estes traballos arqueolóxicos. A ver, realmente isto ten que ver coa posibilidade de que o convento de Santa Clara sexa un novo edificio que se incorpore ao Museo de Pontevedra. Neste sentido, antes da toma de decisión, o que estamos facendo é unha avaliación arqueolóxica e histórico-artística para ver o potencial e tentar saber todo o que poidamos sobre Santa Clara. Para iso está traballando, dende hai xa prácticamente 2 meses, un amplo equipo interdisciplinar, integrado por máis de 30 persoas, entre as que hai arqueólogos, conservadores restauradores, historiadores da arte, documentalistas, antropólogos forenses, que están de alguna maneira a partir da excavación arqueolóxica tentando saber máis e desentrañar o que é esa cápsula do tempo que é Santa Clara, que é algo que estivo pechado aos ollos dos pontevedreses durante 750 anos e que hoxe tentamos abrila para coñecemento e desfrute de todos. Claro, un equipo, como estás comentando, multidisciplinar. Como se están desenvolvendo eses traballos? Con que criterios se está seguindo ese proceso de excavación? Agora o que estamos tentando é ter unha idea do potencial arqueolóxico do sitio. Estamos excavando en sitios nos que sospeitamos que pode dar resultados positivos e todavía nos quedan sectores por intervir. Agora mesmo estamos intervindo principalmente no claustro, un espazo no que xa tiñamos a previsión de que íbamos a topar enterramentos, porque era habitual que membros do convento se enterraran dentro do claustro. Levamos ata o momento 40 tumbas en bastante bo estado de conservación para o que podíamos sospeitar. Unha das dificultades que ten excavar en Galicia é que a acidez do terreo se come todos os restos orgánicos. Sospeitábamos que podían aparecer en mal estado de conservación e dentro do que cabe, por sorte, están bastante ben, o que nos vai a permitir recuperar información relativa coa mobilidade, coa procedencia das monsas, coa alimentación, coas patoloxías, as enfermidades que podían ter, e moita máis información que nos vai a permitir tratar de descifrar un pouco máis sobre o que foi a historia medieval moderna da cidade de Pontevedra. Bueno, segundo publicaba unha información esta mesma mañana que estamos a gravar este programa, a Deputación de Pontevedra podría haber ata 2000 corpos soterrados no terreo, na horta, non? Do convento de Santa Clara. Iso tamén nos daría unha dimensión da cantidade de xente que pasou por ali e de toda esa historia que se agocha detrás deste monumento, non? Efectivamente, eu personalmente non me atrevo a dar números dos enterramentos que pode haber. Si temos unha sospeita de que van a ser moitas, porque realmente en todos os sectores, ou en prácticamente todos os sectores nos que estamos intervindo, están aparecendo enterramentos, incluso en terreos, en espazos nos que sospeitábamos que non podían aparecer. Entón, bueno, hai que pensar que hai un número importante, que só temos excavado unha parte moi pequena da superficie do convento e que seguramente hai moitos máis cantos, todavía non o sabemos. Máis alá destes restos humanos que están aparecendo en Santa Clara, que outros vestixios estades a topar? Porque xa están aparecendo cousas e bastantes, non? Sí, realmente o que hai o máis importante agora mesmo, que é o que nos dá pautas para entender a relación das monsas con outras partes da cidade e incluso con outros conventos, é o material cerámico. Un material cerámico que, frente a esa idea
de reclusión, de ascetismo, que podían dar a idea ás monsas. O que nos están amosando é que hai unha relación, entran producións de prácticamente toda Europa. Temos producións italianas, producións alemanas, producións francesas, de todos os lugares da Península Ibérica, obviamente, e incluso da China, o que de alguna maneira nos dá a idea das relacións, dos intercambios que se podían establecer entre o convento e o exterior, porque de alguna maneira o que estamos vendo tamén é que o material cerámico que aparece no convento replica un pouco o que aparece na Ponte do Burgo, que era ese espazo, ese gran porto que chegaban as producións materiais, as producións cerámicas de todo o continente europeo. En que estado está aparecendo este material? Bueno, pois como adoitan aparecer en todas as excavacións arqueolóxicas, moi fragmentadas, requiren un traballo de conservación, restauración importante, pero aparecen cantidades moi importantes e permite reconstruir formas, algo que é moi importante para nós os arqueólogos, porque nos vai a permitir identificar as distintas formas das vasillas cerámicas e as distintos procesos nos que podían participar, se era cerámica que tiña que ver co procesado dos alimentos, coa ingesta, coa ingesta de líquidos, nos vai a dar un repertorio moi importante de formas e de usos diferentes. Bueno, como ti ben dicías ao comezo da entrevista, esta excavación arqueolóxica pretende determinar ou concluir se é viable incorporar o convento de Santa Clara ao Museo de Pontevedra. Non sei cando vai rematar este estudo, cando imos coñecer as conclusións e cando saberemos, polo tanto, se é viable incorporar Santa Clara ao museo. A ver, a previsión é que este traballo de campo dure 3 meses e despois haberá outros 3 meses para preparar unha memoria, pero digamos que a altura de outubro deberíamos estar en condicións de saber se vamos ben encaminhados ou que pode pasar co futuro de Santa Clara desde o punto de vista do seu uso como espazo museístico. Pois pendentes estaremos de coñecer estes resultados, porque o que sí que é certo é que o Museo de Pontevedra ten unha gran colección, moitísimos fondos, e o espazo quédase pequeno, non? Nos diferentes edificios do museo. Realmente o Museo de Pontevedra, que é como todos os museos, eu sempre o comparo con un gran iceberg, que a parte que emerxe, a parte que se ve é unha parte moi pequena, pero a toda a parte que está nos almacéns, toda a parte que está agardada pendente de traballos de consolidación ou de restauración ou de renovación da exposición é moitísimo maior que o que emerxe, que se pode ver realmente. Moitas cousas que ver, se che parece, adentrámonos no Museo de Pontevedra, pero facémolo a través desas visitas virtuais que acabades de poñer en marcha a través da vosa páxina web. Contanos un pouquiño como churri todo isto das visitas virtuais e o usuario como pode visitar dende a súa casa ao Museo de Pontevedra. Realmente iso ten que ver cun dos múltiples retos aos que nos enfrontamos os museos actuais, que é o da transformación digital. O mundo analóxico finaliza, entra no mundo digital e se abren múltiples perspectivas que os museos non podemos deixar de lado. E unha delas ten que ver coa posibilidade de abrir portas e ventáns e que o museo salga fora do seu límite, do seu espazo físico. E iso o conseguimos a través destas visitas virtuais nas que o usuario en calquera parte do mundo pode entrar no museo, recorrer todos os seus edificios, os espazos de uso público, disfrutar de todas as coleccións que están expostas no museo e incluso ter narrativas e relatos distintos que se construen a partir de 7 itinerarios diferentes que permiten que o visitante se enfronte de unha maneira completamente distinta coa colección do museo. Pensa que todas as dependencias dos museos e todas as obras están digitalizadas en superalta resolución, que permite un grau de detalle e de calidade verdadeiramente extraordinario e incluso apreciar cousas que o ollo humán non é capaz de percibir, porque hai algunhas imaxes, 62 en concreto, nas que se pode ampliar hasta o infinito prácticamente e ver detalles que escapan ao ollo humano, como craquelados, fracturas, fisuras, rectificacións na pintura, un montón de información que permite disfrutar da obra do museo dunha maneira completamente diferente. Precisamente onte, non, cando estábamos a preparar esta entrevista, fixen esa visita virtual e efectivamente o que ti estás a comentar. Primeiro, chamaba a atención esa visión 360, non? Que é unha visión panorámica do conxunto do edificio, non só das pezas que se gardan nel, e despois esa nitidez que é o detalle máximo, non? De moitas das pezas que en persoa seguramente non nos quedaríamos, non? Con tanto detalle. Claro, efectivamente, é unha visión 360, pero non unha visión 360 ao uso, sino que está realizada con tal calidade de resolución que permite que dende o punto no que estés avances ata o cuadro que tres enfrente e podas ler dende a cartela e ver toda a información
e despois hai 62 obras que están cunha calidade verdadeiramente extraordinaria. E dende o punto de vista da xestión do museo e polo que significa o museo, hai outra función que é especial para nós, a posibilidade de ter esas visitas guiadas en tempo real, que en alguma maneira, imagínate para un museo como o de Pontevedra, que agocha tal cantidad de información sobre o exilio ou a emigración, que nos poidamos ter concertada unha visita guiada cos nosos guías no Museo de Pontevedra e que en Bos Aires un instituto, un colexio que poidan estar disfrutando da obra en directo do noso museo. É algo verdadeiramente moi importante para nós. Falando de cousas das que podemos gozar nestes momentos no Museo de Pontevedra, temos aí esa exposición Ruth Matilde Anderson, unha viaxe pola indumentaria tradicional de Galicia, que podemos ver nesta mostra. Bueno, pois de alguma maneira unha viaxe no tempo, é retrotraernos 100 anos e ver unha Galicia que estaba esmorecendo, que estaba desaparecendo, cando nos anos 20 do século pasado Matilda Ruth Anderson chega a Galicia a fotografar ese mundo rural que estaba desaparecendo, coas costumbres, coas personas, coas oficios, coas vestimentas, e a partir de aí, poñendo en diálogo as fotos, grazas á colaboración da Sociedade da Hispanic Society of America, que é a propietaria das fotografías, e da Asociación Etnográfica Sete Espadelas, que son os comisarios da exposición, son os que levan anos realizando un traballo de investigación etnográfica tremendamente importante e reproducindo tal cual as indumentarias, as vestimentas, os elementos de atrecho que Ruth Matilda fotografou naquel momento, tal maneira que se contrapoñen... Unha dobre exposición, podemos dicir, case, non? A imaxe que serve de referencia é a reproducción con materiais, con técnicas e con tecidos antigos ou en algúns casos que reproducen prácticamente de maneira idéntica esa vestimenta, esa indumentaria. Unha exposición que tamén serviu ao longo desta semana na que estamos a gravar este programa para facer un dos obradoiros infantís que impulsades no Museo de Pontevedra. Houve varias sesións ao longo deste verán. Contanos un pouquiño cales son os obxectivos deste tipo de actividades infantís e como é a resposta da rapazada ante estas actividades. A ver, nos unha das máximas que temos é tratar de rentabilizar, dende o punto de vista social, todas as exposicións que facemos. Nese sentido, as exposicións que se programan no museo levan aparellada un conxunto importante de actividades que poden ser dende obradoiros infantiles para o público infantil, dependendo da época do ano. En época de verán este é unha actividade moi importante para a rapazada, pero tamén para o público adulto, para ese público familiar, para ese público xeralista que se achega ao museo nestas épocas do verán procedentes de múltiples puntos do Estado e que de alguma maneira permite relacionarse con esa exposición dunha maneira completamente diferente. Pensade que temos visitas guiadas á exposición de Ruth Matilda Anderson todos os sábados en sesións de 10:30 e de 12, realizadas polos comisarios da exposición e que está tendo unha repercusión tremendamente importante cun número de persoas que están agotando prácticamente as plazas para as visitas. Temos tamén en marcha ata mediados de setembro o ciclo Emprazarte, música, non, ali ás portas do edificio Castelao do museo. Contas un pouquiño cal é a esencia desta iniciativa, que ademais é a súa segunda edición, non? Si, realmente con Emprazarte o que tratamos é de sacar o museo fora do seu espazo físico e de alguma maneira que eses espacios anexos, que eses espacios inmediatos, que é unha transición entre a cidade e o museo, que teñan vida e que teñan utilidade. Entón, dentro de Emprazarte, o que temos son actividades de distinto tipo, unhas que son concertos, que se realizan normalmente os últimos fines de semana de cada un dos meses de verán, o que nos queda agora en agosto non temos por o tema da peregrina e demais, e por non interferir con toda a programación que se fai durante o mes de agosto na cidade de Pontevedra, pero en setembro teremos a Rodrigo Rodrigo Ramos, un músico emerxente que está agora moi en auxe, e será o último venres do mes de setembro e o sábado, ese mesmo sábado, o día seguinte, un taller para rapaces con magín blanco que de alguna maneira vai a permitir
que esa rapazada disfrute se achegue ao museo. Bueno, todo ese programa podese consultar na páxina web do Museo de Pontevedra, renovada a páxina web na que se incluían precisamente esas visitas virtuais as que falábamos antes. Non quixera rematar a entrevista sen darvos os parabéns por ese recoñecemento que acabades de conquistar, esa que de calidade que recoñece o Museo de Pontevedra como un museo con excelencia turística. Que supón isto para o museo? Realmente un reto, era algo que tiñamos moi claramente marcado na folla de ruta. O museo ten que apostar pola calidade e pola excelencia, e a mellor forma de recoñecelo, de facelo visible, é a través da obtención desta marca, desta Q de calidade, que de alguna maneira reflexa esa aposta que dende o museo, todo o persoal do museo, porque esta é unha aposta colectiva, unha aposta de todo o persoal, porque esta marca non se refire exclusivamente a unha ou dúas accións, sino que se reflicte en toda a actividade operativa diaria do museo, dende cuestións como a accesibilidade, dende cuestións como as actividades, como a programación, como todos os procedementos operativos, e de alguna maneira é unha satisfacción moi grande para todos nós que isto se vira de alguna maneira alcanzado. Hai que pensar que a marca máis difícil de conquerir é o sumum, digamos, da calidade, do recoñecemento da calidade no turismo cultural, e de alguna maneira nos refrenda moito que esa liña que estamos trazando vai na boa dirección. Bueno, o museo acadou un 9,4 sobre 10 para conseguir este recoñecemento, e sitúase agora ao nivel de outros grandes museos que temos en España, como pode ser o Guggenheim ou o Thyssen, ni máis ni menos. Efectivamente, en España hai en torno a 1.500 museos ou entidades museísticas ou coleccións visitables, e desos 1.500 só 21 dispoñen desta marca, desta Q de calidade, e só 3 entre os grandes, como ben dis, o Guggenheim de Bilbao, o Thyssen-Bornemisza de Madrid ou o Museo Arqueolóxico de Alicante teñen este recoñecemento, o cual é algo que tamén nos reconforta e di que, bueno, que estamos facendo un traballo moi importante neste ámbito. Nese sentido, seguides traballando porque ides a pola seguinte, non a pola certificación de sostenibilidade turística. Bueno, que se está facendo neste sentido, porque xa estades aí, non, a reo? Sí, estamos a reo e calculo que en 3 semanas, un mes, que poidamos ter tamén isto conseguido. É máis doada porque realmente o traballo importante, o esforzo ímprobo fixemos coa Q de calidade, porque requiriu dunha auditoría tremendamente intensa. Unha empresa auditora estivo durante 3 días, 5 ou 6 horas diarias recoñecendo e vendo toda a documentación, todos os materiais que nos aportamos para justificar esta Q de calidade, e unha vez feito isto, esta de sustentabilidade turística é un pouco máis doada, pero que de alguna maneira vai nesa liña de tratar de apostar polo turismo sustentável, pola calidade, pola excelencia, e de alguna maneira porque todos os procesos dentro do museo vayan nesa liña de sustentabilidade. Bueno, pois convidamos a xente que faga esas visitas virtuais, pero tamén que aproveiten e fagan visitas presenciais. Agora no que resta de verán, un museo sempre é un bo refuxio climático e un bo refuxio, por suposto, cultural. O de Pontevedra é, sen dúbida, un tesouro que temos aquí ao alcance da nosa man. Imos marchar a publicidade, de contado, seguimos con máis cousiñas aquí no programa, no Verán. Só nos queda agradecerlle ao director do Museo de Pontevedra a súa visita hoxe ao programa e, por suposto, brindar con Martín Codas polo Museo de Pontevedra. Graciñas. Esperamos que visitedes o museo, que non vos vai a defraudar, seguro. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois xa estamos de volta aquí no Verán. Imos agora coa nosa axenda de lecer con algúns dos principais eventos pros vindeiros días. Comezamos en Noia con Ana Guerra. Me gusta que dejes las puertas abiertas y que tus verdades no sean eternas. A exconcursante de Operación Triunfo chega a Noia no marco da súa xira Lo que nunca te dije. A Tinerfeña aproveitará para facer un repaso por algúns dos temas que a levaron a converterse nunha das principais referencias do momento no panorama pop de España. A cita este sábado 27 na Alameda de Noia, por certo, con entrada de vale. Lo que digan de nosotros.
Nunca fuimos de nadar bien la corriente y no hay vaso de agua que nos pueda ahogar. Peces de ciudad que puedan volar, ven y muérdeme la boca con descaro, que sabrán de ti. Subimos agora a intensidade, marchamos ata a Pobra, o Festival Entre Bateas. A quinta edición deste festival chega con máis forza ca nunca, co cartel máis ambicioso ata o momento. Entre os grupos convidados, Sociedade Alcohólica, Heredeiros da Cruz, Agorafobia, os que estamos a ver, Golpe Radical ou Hybrid Park. As entradas xa están á venda con opción de acampada incluída. O Entre Bateas vaise celebrar os días 2 e 3 de setembro, xa saben, no Concello da Pobra do Caramiñal. E Pontevedra regresa ao pasado coa Feira Franca. O evento volve con moita enerxía, con multitude de propostas para gozar da zona bella da Boa Vila. Pasacalles, malabares, teatro e moita música compoñen o menú desta cita. A el hai que engadir tamén os postos do mercado medieval, o desfile do transporte do viño ou o torneo medieval na Praza de Touros. Todo isto arrancando o venres 2 de setembro, co sábado día 3 como día grande. Bueno, pois na cidade de Pontevedra seguimos porque non nos quixemos perder por nada do mundo unha nova edición da Festa do Demo. Trátase dunha tradición caída no esquecemento que o Concello leva anos recuperando. O Demo persegue a rapazada e a rapazada persegue o Demo para tirarlle do rabo. Tamén, detrás do Demo, estivo un equipo de Canal Rías Baixas. Un día o ano non fai dano, escapamos! Vamos por aí a divertir os nenos. Vengan a por ti! É o día do Demo, San Bartolomé. Pues estamos aquí esperando a que haya la carrera de todos los años donde el demonio va corriendo y tiene como un rabo y hay que quitárselo. É unha tradición que din que o Demo escapa o día de San Bartolomé e está un ano por aí facendo trasnadas. Antes a tradición era ir polos viños, o Demo ia polos bares tomándose unha cunca de viño, meténdose coas rapazas, agora pois infantilizámoslo un pouco e vamos a xogar cos nenos. Isto funciona todos os anos e cada ano vai a máis. Claro, desde fai 21 anos, este é o 21º ano que facemos, pois vai crecendo, vai sumando xente, vai xente cada vez haberá máis nenos disfrazados e tamén pillamos a moito turista, moito despistado por aquí. Se nos están sumando xa aquí na baixada, pois isto para eles é un entroido, eles non saben o que está pasando, tampouco podemos pararnos a explicar. A ver, que nós somos demos bastante bons, para o que poderamos ser, deixamos algún neno chorando porque é necesario tamén que se nos recoñeza o noso traballo demoníaco. Pero de que se trate de vir a xogar cos nenos. E hai do que se atreva a quitarme o rabo, hai do que se atreva, Ai, ai, quieta, quieta que tiras da miña. Ai, ai. Trayendo a los nietos a ver al trasno, ¿no? Porque es una tradición que a mí ya me lo ha contado mi padre, imagínate, y que hace, pues emociona mucho a los niños. ¿Pero la recuerda usted? De toda la vida por contarle a mi padre. Mira, se me olvidó el nombre del señor que ha vestido el trasno, se lo dije a mi hija. Se me ha olvidado el nombre del señor, porque lo recordaba que mi padre siempre nos contaba la historia, ¿no? Y son historias que son muy bonitas para recordar y que ojalá que nunca se pierdan.
Eu fallanos xa que veño a velo porque gustame moito as tradicións. Veño por eso, porque me gusta o demo. Non que me gusta o demo, pero traía rapazas cando eran pequeniñas e agora veño eu para velo, para sacarlle fotos cada ano. Eu desde que descubrimos fará 8 ou 9 anos. Lástima o día do ano da pandemia que non se fixo. O ano pasado tampouco se lle podía arrancar o rabo, pero a ver se este ano deixan. Os rapaces les gustalles moito, pasan moi ben. Se veía venir desde lejos la tormenta. Teníamos pocos cubos para tanta gotera. Se veía venir de todas las formas. No cedimos un palmo, el orgullo era la norma. Se veía venir, no medimos el alcance. Se veía venir, prolongamos el desastre. Se veía venir, lo intentamos tantas veces. Se veía venir, todo fue de repente. Remamos en contra, nos llevó la corriente. Se veía venir, nos pedimos la cuenta. Hablábamos el mismo idioma en distinta frecuencia. Se veía venir, no medimos el alcance. Se veía venir, ignoramos el desgaste. Se veía venir, tropezamos tantas veces. Fue de las manos de ver quién tenía la culpa y de quién fue el villano. Se veía venir, no le demos más vueltas. Vivíamos un mismo mundo en distinto planeta. Hai moitas maneiras de facer o camiño, tantas como persoas peregrinan ata Compostela. Hoxe imos coñecer a historia de 4 peregrinos con parálise cerebral, unha historia que se plasma nun documental dirixido polo noso seguinte convidado, Rubén Ríos. Que tal? Moi boas? Pois sabes, fantásticamente ben.
aquí con esta presentación en este paraxe fantástico. Como é o Concello de Sanxenxo, claro Totalmente. que sí. Bueno, Outros Camiños é o nome deste documental que ti dirixes. Contanos un poquinho por que te decidiches a contar esta historia. Eu creo, Dani, que estamos nun momento da vida de buscar outros camiños. Creo que estamos nunha situación, a sociedade en xeral está nunha situación bastante vulnerable, estamos, e creo que é un momento de trasladar proxectos cheos de empatía, de resiliencia. Outros Camiños é unha historia que estaba por contar desde o punto de vista que creo que enfocou o meu equipo máis eu. Como ben decías, é a historia de 4 persoas con parálise cerebral, que te fan pensar. Ao final eu fago cine non só para emocionar, sino para facer pensar nestes momentos que, como dicía, necesitamos que levar o espectador por momentos emocionaismente onde ría, onde chore, pero ao final non facer o espectador vago. Creo que hoxe en día temos moitos contidos, uns moi bons, pero outros tamén que nos fan pensar pouco. Entón, Outros Camiños é a capacidade de buscar outras realidades para relacionarnos ca diferencia humana de forma distinta e ao mesmo tempo construir un contido que o espectador e o colectivo vulnerable tamén nos empodere e tamén lles dé forza, porque estamos en momentos onde creo que os creadores temos que transmitir ao espectador ganas de vivir, forza e, sobre todo, supervivencia. Claro, un poquinho o objetivo tamén do documental é facer que o público reflexione despois, non só durante, senón que queda aí esa semente que sirva de reflexión despois, non? Eu sempre digo, porque, bueno, como onta noite en Cambados, que quero dar as grazas por o recibimento, por toda a xente que había e por como foi a proyección. Despois tivemos un coloquio, e dentro dese coloquio onde a xente emocionalmente, o espectador xa está onde eu como director os quería ter, pois realmente neses momentos é cando te das conta de que o espectador marcha pensando para a súa casa. Iso a mí me emociona, porque ves que consigues aquilo que no seu día imaginaches, soñaches e despois traballaches para contar. Bueno, Yoli, Paula, David e Javichi son as 4 persoas con parálise cerebral que protagonizan o documental, coas que ti fixeches o camiño. Que supuxo para eles este desafío? Facer o camiño, ademais, ni máis ni menos que 500 kilómetros, non? Sí, para eles adestran todas as semanas 3 días, gracias á Asociación Discamino, que permite que centros de personas ao ano poidan facer o Camiño de Santiago a través do seu líder Javier Pitillas, que é policía local na cidade de Vigo. Eu creo, bueno, en palabras deles, creo que a experiencia foi fantástica, sobre todo porque eles e elas coñecíame máis a miña parte de actor, pero non a miña parte do día a día. Ao final eu intento, non vivo na miña profesión, vivo da miña profesión, intento ser unha persoa cercana, como me gusta que sexan comigo. Entonces, os primeiros días aínda para eles estaba o cliché do actor que ven a facer o camiño, pero aos 2 días viron que evidentemente un rapaz, un home que ten ganas de crear, de construir desde o punto de vista deles, e sobre todo me alegra moito cando as súas familias ven o documental, porque se sentiron identificadas ca historia que tocamos. Non fomos ao pesimismo, non fomos á pornografía sentimental, á pena. Ao final, as persoas distintas non queren que os miremos con pena, o que queren é que lle demos outras oportunidades. E Discamino e Outros Camiños é unha nova oportunidade para estas persoas. Ahora que falabas de Discamino, do seu presidente de Javier Pitillas, contanos un poquinho que papel xogou este colectivo dentro da grabación e dentro da propia peregrinaxe cara a Compostela. Javier Pitillas é destes tipos que cada comunidade autónoma necesitaría un home así ou unha muller así, vale? É dicir, é un home que dedica a súa vida, el defínese como un parásito dos demais, da felicidade dos demais. El non se acerca ás persoas con discapacidade para axudarlles. El dice que non levan a ninguén a facer o camiño, sino que comparten o camiño con alguén, e son as pernas, os ollos e as mans de alguén. Entonces, o papel que xogou aquí o Discamino, Javier Pitillas e o meu equipo foi sumarnos a 500 kilómetros cheos de ganas e, sobre todo, de
de generarlle ao espectador a diversidade suma, nunca resta, generarlle novas ferramentas ao espectador para que vexan que cando vemos unha persona en cadeira de rodas que o que temos que ver é a primeira persona e non a cadeira de rodas. Cando vamos a un sitio e vemos que alguén non fai as cousas como as facemos nós, é que o normal non é o que facemos nós todos os días, sino que a normalidade para esa persona é como ela fai as cousas. Entón, ao final, iso é un pouco que xogou todos estes elementos. Ti fixeches, como estamos contando, non? O camiño que anda eles, que aprendiches ti, que aprendeu Rubén Ríos destes 4 peregrinos e tamén de Javier, claro. Eu aprendín que non se pode xudgar, eu aprendín que hai moitas formas de facer as cousas e ningunha é mellor que a outra, e sobre todo o que aprendes é a capacidade que teñen de darche e de, cando escoitas as persoas, sobre todo Javichi, o protagonista do documental, que é un showman, ahora estamos xa traballando con el noutro proxecto de ficción, descubrimos a un actorazo, aparte dunha persona fantástica, entonces eu quedaríame con non juzgar e, sobre todo, que che dan novas ferramentas para enfrentarte ao día a día e, sobre todo, ganas de continuar neste camiño que a miña produtora Claqueta Coqueta arrancou xa fai 12 anos, que é o cine social. E tamén, como estábamos contando, serve para o público para esa reflexión, non? De que temos que empatizar máis coa xente que igual non é igual que a nós ou que non ten a mesma realidade que a nós, sen caer nesa condescendencia que a veces acontece, non? E máis falando de persoas con parálise cerebral, por exemplo, non? Sí, e aparte de empatizar, Dani, sobre todo tamén divertirse. O espectador vai nesa bicicleta, chega momentos que sufre con nós. Ao final, neste documental, date conta que o débil son eu, non son eles, é dicir, porque hai momentos eu subindo o Padornelo a 39 grados de calor, despois dese día levar 50 kilómetros nas pernas, pois evidentemente parece que non podes, pero hai unha forza que te leva a poder, porque os ves a eles e a elas, e si, o espectador lle cambia a visión, e sobre todo a parálise cerebral. Creo que nestes momentos, como dicía antes, tan convulsos, onde situacións como ictus, dano cerebral adquirido están aí cada vez amenazándonos máis, pois está dentro na vida deles e non é o mismo unha discapacidade intelectual que unha persona invidente, que unha persona con parálisis cerebral, e ao final todos camiñamos a unha discapacidade. Digamos que a terceira idade, pois evidentemente non podes facer outras cousas que antes si podías. Polo tanto, eu creo que desde ese punto de vista é o que transmite todo este traballo. Supoño que ao longo das distintas etapas, eses 500 kilómetros, houve momentos duros, momentos de complicacións. Contanos un poquinho como foi ese itinerario, porque xa é, o Camiño de Santiago xa é algo duro para calquera de nós, máis aínda para este grupo, non? A ver, o camiño dos 500 kilómetros, Dani, é como cando ti saes a facer un día 5 ou 10 kilómetros. As persoas que corran entenderánnos mellor, desde o punto de vista que empezas forte, chega un momento que dices, que me quedan 7. Despois na mitad é cando sueles decir non acabo, pero despois cando chegas xa ao 70% da etapa e demais é cando dices sí que podo, non? Entón, os 500 kilómetros houve momentos extremadamente duros, pero despois iban acompañados de moito humor, de moitas ganas, de moito respeto entre eles. Vía como si realmente eu se cheguei aquí con vos e estou encantado porque xa dende maquillaxe, dende peluquería, cámaras, ves que hai bo ambiente, non? E iso é porque tedes un equipo construído. E aquí teño un equipo moi fortalecido. E hoxe en día estamos nun momento en que temos que crear equipo. A sociedade ten que crear equipo, temos que desaprender cousas que tiñamos aprendidas en moitos ámbitos e relacionarnos de forma distinta. E entón son 500 kilómetros onde é que despois de facer esos 500 kilómetros, eu se algún día teño un fillo ou filla, vou no educar de forma distinta, non? E iso é o que te levas deste documental e deste proxecto audiovisual. Momentos complicados, momentos tamén, como decías, para rir, para pasalo ben, e tamén momentos de afouteza, podemos dicir. Sí, totalmente. Por exemplo, poño o caso de David, que se alimenta por unha sonda gástrica e como que máis, non? E acaba de ser pai de gemelos.
O de David é unha historia brutal, porque David, si non tivera con 14 anos, empezoulle, bueno, a súa situación vulnerable a nivel saúde, con atrofia muscular e demais. David hoxe sería un deportista de élite. Entón, o maior problema de David, e o maior reto de David, é que a veces non pode acabar etapa. El quere, pero realmente despois o que provoca que acabe esa etapa ao forzarse tanto, pois realmente o leva despois a unha situación complicada. David é desas persoas que a vida lle xoga unha mala pasada e que cando os ves encima da bicicleta dices non me podo queixar ningún día da miña vida, non? E despois o seu entorno, a súa irmá, a súa nai Estrella, ves que o que decía antes, teñe un equipo creado, un equipo que é moi resiliente, moi empático. David é unha persona da que hai que aprender moito, e sobre todo o que ti dis, cando eu estaba na segunda etapa, eu non sabía que David se alimentaba por unha sonda gástrica, porque eu a David o vira 3 veces solo. Cando levábamos como na segunda etapa 60 kilómetros, e cando había, non sei, vas, colles unha auga, dices non está fría, debía estar máis fría, e cando te giras, se estás te queixando interiormente de que a auga non está suficientemente fría, giraste e ves que unha persona se está alimentando por unha sonda gástrica cun sorriso na boca, non? Entonces quedas como dicindo a vida, non? Que te leva por camiños que a veces... Bueno, falabas antes de que tías na túa bici, ¿no? Facendo a ruta na túa bici, pero hubo un momento, contame esa anécdota, hubo un momento no que quedou un oco libre nunha das bicicletas dun destes 4 peregrinos, e entón tocouche, non? Claro, a proposta é que cando eu coñezo, eu xa en distintas conferencias que ia dando por distintos lugares do Estado, pois me dicían que tiña que conocer a Javier Pitillas, me dicían en Vigo, me dicían en Lugo, hasta un día cheguei a Pamplona e me dixeron, tes que conocer, e dixen, pois teño que coñecelo. Entón, neses días, contratáronnos no García Barbón, en Vigo, a través da Fundación Abanca, chamei a miña man dereita, a Carolina, e dixen, Carolina, invítame a xente de Javier Pitillas de Discamino, e viñeron a esa proyección, vale? Entonces, nada, aí Javichi me manda o reto de decir, tú eres capaz de facer 500 kilómetros con nós? E dixen, no, pero marchei pa casa, Dani, e como son un tipo de retos, marchei mal a gusto, e aos 3 días chamo a Javier Pitillas e digolle que vou, pero cunha condición, cobarde, empeza a poñer condicións. Digolle, eu vou na miña bici. Claro. Entonces eu arranco na miña bici, iba ao seu ritmo, adiantaba, a veces iba máis canso, pero iba aguantando. Pero o segundo día, a Fania, unha das rapazas, deulle un golpe de calor, veuna a buscar unha ambulancia, tal, e quedou un sitio libre. Entonces, nada, miraron varios para min, e naquel momento o non estaba. Non era unha opción, claro. Non era unha opción. Entonces, bueno, o non foi unha opción, monteime na bici, asustado, con medo, non con respeto, con medo, e non me digas como, ao final chegamos a Compostela. En Compostela pasoume algo curioso que nunca me pasara, que foi que desde que entramos na Plaza do Obradoiro quedei en silencio, o meu corpo e a miña mente quedou en silencio, sobre todo a ver as familias que nos estaban esperando, quedei nun silencio como 7 ou 8 minutos, que se rompeu ese silencio cando Javichi ao final do documental me dice, nesta plaza pedín llamado á muller da miña vida, non? Entón era como unha sensación de habelo conseguido, pero ese momento de Fani, bueno, sinto moito que lle pasara iso, pero claro, estou moi agradecido, porque senón na miña bici hubera acompañado, pero non hubera entrado aí no barro con eles, non? Corpo a corpo. Bueno, outros camiños proxectouse en Cambados, canda outros camiños proxectouse tamén o capítulo dedicado ao marisqueo no Concello de Cambados dentro da serie Arrieiros Somos. Contanos un pouquiño en que consiste esa serie Arrieiros Somos e un pouquiño como xurdiu todo iso. Pois mira, Dani, esa idea xurde en pandemia, e os 3 primeiros meses fatídicos que vivimos todos da pandemia quixen compartilos con meus pais, aí me din conta que empezo a ser pai de meus pais, porque xa estou nos 40, entonces meus pais están ben de saúde, pero empezan a facer preguntas, eses momentos foron moi vulnerables para a xente maior, e tiña ganas de facer un proxecto de homenaxe a nosa xente, non? A xente do rural, a xente da costa,
pero non un programa para contar, sino un programa para escoitar. Entón, aí foi cando empezamos con 3 concellos, íbamos un equipo reducido, adentrábamos na historia desa persoa, onde escoitábamos a súa trayectoria vital, os seus soños, como chegaron a conseguir os seus obxectivos, e, bueno, a vida deunos a sorte, gracias neste caso a Fátima, a Samuel do Concello de Cambados, pois me falaron da Laranja, este é un espectáculo, Victoria. Entonces, cando me adentrei no Serrido, ali mariscando toda esa historia, e cando me dixe unha frase, ou emigrábamos ou abandonábamos o noso. Entonces, bueno, é un capítulo de homenaxe ás mariscadoras. Eu son un rapaz do rural galego de interior, pero evidentemente con moita conexión co mar, teño moito respeto á xente da costa e do mar, e por eso estou encantado de estar aquí con vos, e sobre todo emocionoume moito cando estrenamos, ver as vaguas de agradecemento das mulleres que viñeron a acompañar a Victoria, de todo ese traballo que agora o profesionalizaron e realmente dicen, nós temos a oficina onde a xente ven disfrutar de tal, esa é a nosa oficina. Entonces, ves eso e é un pouco agradecer o que nos dan, porque o que somos eu e ti é mulleres do mar, da terra, como Victoria, como a Pacita, a miña nai, como a túa nai e outras mulleres. Entón, Arrieiros Somos é unha serie de escoita para homenaxear aos nosos ancestros. Por certo, podese ver na internet, na canle de YouTube de Orgullo Galego, non é? Sí, de Orgullo Galego, e agora en xeral tamén está noutras canles, poñede en YouTube, poñen Arrieiros Somos, e aí teñen 24 capítulos, e agora no mes de setembro estrenaremos os 12 que veñen. 12 capítulos que veñen, nada, en cuestión de semaniñas. Tamén hai por aí outro gran proxecto, creo que a nivel europeo, pero creo que aínda non nos podes contar moito, non sei se xa nos podes ir adiantando algunha cousiña. Bueno, vai ter como protagonista parte do Salnés, Cambados, Águeda en Portugal, 3 concellos da Ribeira Sacra, Nogueira de Ramuín, a Teixeira e Parada do Sil. Vamos a contar unha historia sobre violencia e sobre soidade, protagonizada por 7 mulleres portuguesas e 7 mulleres da zona do Salnés. Aí adentrámonos un pouco na cruda realidade das mulleres que acaban nunha situación vulnerable debido a que pois o seu compañeiro de vida utiliza a violencia en sí, non? Entonces realmente eu quero me adentrar en toda esa cruda realidade cando pasa esa situación, para tamén que cando o espectador vemos unha noticia que nos desagrada sobre esta situación, teñamos a capacidade de discernir, de non xulgar e, sobre todo, atopeime que estas mulleres dicen que a veces o problema está tamén nas propias familias, no propio entorno máis cercano, nos veciños, nas institucións. Entonces, ao final, tamén hai cousas que evidentemente son totalmente duras e que temos que eliminar de cuajo da sociedade, pero temos que empezar dende a raíz. Que estamos facendo nós ante esa situación para que esa situación non siga pasando e non ter os números que hoxe en día temos de violencia e xénero, por exemplo. Pois estaremos pendentes a ese novo proxecto, ademais cunha temática tan relevante e de tanto interese para o conxunto da sociedade, así que estaremos pendentes tamén aquí en Canal Rías Baixas desas novas cousiñas nas que está a traballar Rubén Ríos. Moitísimas grazas por visitar o programa. Quédanos o ritual final do verán. Que sacrificio brindar aquí cun albariño con esta paisaxe que temos de fondo. Un placer e saúde para todos. Graciñas. A ti. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán, imos xa coa nosa sección Planeta Rías Baixas, porque xa saben, aquí temos un mundo de cousas que amosarlles. Hoxe viaxamos ata o Mosteiro da Armenteira, no Concello de Meis, un lugar rico en patrimonio, pero tamén en tradición, coa das cabezas como unha das romarías máis senlleiras da zona. O noso guía local é Iván Penide.
Ola, meu nome é Iván, son guía e informador turístico, atopámonos no concello de Meis e hoxe imos a coñecer o Mosteiro da Armenteira. Ademais das súas paisaxes, a comarca do Sandés é coñecido polos seus viños. Como ben saben, o viño máis coñecido é o viño albariño, que foi traído polos monxes do Císter no século XII. Pero por que uns monxes que se atopaban en Francia viñeron aquí? Ben, pois porque foron chamados polo fundador deste mosteiro, Don Ero. Don Ero foi un cabaleiro que traballaba ao servicio do rei Alfonso VII que, tras levar unha vida superficial e disipada, decidiuse retirar aquí coa súa dona. A ilusión de Ero da súa dona era de formar unha familia, pero ante a incapacidade de ter fillos, isto sumilos nunha gran tristura. Unha noite, mentre ambos os dous dormían, apareceuselles a Virxe en soños e díxolles que fundasen un monasteiro, que era moito máis importante e satisfactorio ter fillos espirituais, é dicir, os monxes, que fillos terrenais. E así foi como se iniciaron os trámites para a formación deste mosteiro. A súa construción coincide co final do románico e o inicio do gótico, e ambos os dous estilos están moi ben representados na fachada da súa igrexa. O románico no arco de medio punto coas súas arquivoltas e o gótico no gran rosetón. Aínda que tamén ten partes da arte mudéxar, como é o arco de ferradura da súa entrada. O mosteiro foi remodelado moitas veces ao longo da súa historia, por iso tamén podemos atopar construcións de tipo renacentista, barroco e neoclásico, como é o caso deste edificio que foi construído para albergar as dependencias do abade. Atopámonos agora no interior da igrexa. Esta igrexa ten unha planta basilical con elementos arquitectónicos típicos do románico e do gótico, de liñas sinxelas pero armoniosas. Tal é como querían os monxes do Císter, que non querían ningún elemento superfluo que os distraxera durante a súa oración. Entre os tesouros que nos podemos atopar nesta igrexa está unha cúpula de estilo mudéxar que é única en Galicia, xa que só se atopan en igrexas de Segovia e de Córdoba. Tamén nos podemos atopar dous personaxes moi importantes para a Orde do Císter, San Benito e San Bernardo. Na nave central está tamén o gran baldaquino, onde está situada a Virxe de Santa María da Armenteira. Esta virxe tamén é coñecida pola Virxe das Cabezas, porque se lle atribúen grandes dotes curativas para as migrañas ou as xaquecas. Atopámonos agora no claustro do mosteiro, o cal consta de claustro baixo e claustro alto. O claustro baixo foi construído ao longo dos séculos XVI e XVII, e o claustro alto foi construído no século XVIII xunto coa torre do campanario. O claustro era o lugar onde se desenrolaba a vida cotiá dos monxes. Estaba dividida en 4 partes, e cada unha delas estaba destinada a unha actividade diferente. A ala sur, ou tamén chamada ala corporal, é onde se atopaban as únicas estancias quentes do mosteiro. Aquí estaba a lareira e o comedor, que hoxe en día é onde está a capela das monxas. Nesta capela, as irmás cistercienses celebran as súas misas e tamén fan a bendición aos pelegríns cada día ás 7 da tarde. Pois ben, isto é todo pola miña banda. Espero que vos gustara esta xoia do patrimonio cultural galego. Por suposto, estades todos invitados e desexovos un bo verán. Todos los días
gustan todas mis cicatrices. Me gusta cada mala decisión, porque esto es lo que soy. Mis culpas, mis anhelos, mis aciertos y mi error. Me vuelvo invisible, me paro en el tiempo. Se alargan las horas, me sobran recuerdos. Me cuelgo del brazo de la soledad. Mil puntos de luz en la oscuridad. El eco del ruido que abre un cerrojo. Se rompen las puertas y salgo del foso. Los párpados pesan si cierro los ojos, porque entra más luz cuando tú estás. Me gustan los lunes por la mañana. Me gusta cuando pierdes el control. Me gusta si me gritas en la cama. Me gustas aun sin darme la razón, porque eso es lo que soy. Las caricias que te debo y mi escasa imaginación. Me sobran recuerdos, me cuelgo del brazo de la soledad. Mil puntos de luz en la oscuridad. El eco del ruido que abre un cerrojo. Se rompen las puertas y salgo del foso. Los párpados pesan si cierro los ojos, porque entra más luz cuando tú estás. Me gusta todo el tiempo, me gusta. Dentro de unos minutos recibimos aquí no Verán Verán a actriz e presentadora Rocío Barrio, pero antes imos a Tavila García. A cidade pasou en grande nunha nova edición do Festa Clown. Un bo feixe de artistas fixo as delicias da rapazada e dos que non son tan nenos. Vémolo na seguinte reportaxe. Foi moi ben, asistiu moitas crianzas, é maravilloso poder chegar tamén un contido, porque neste caso é como de contacontos, pero ten ese punto de perspectiva de xénero. Hoxe aquí no Festiclown, que me fai moitísima ilusión e creo que tivo unha moi boa acollida. Es algo distinto a los demás. Los demás son todos de acrobacias así y este también cuenta un poco que como que lo que piensan las chicas, que no quieren todas ser salvadas por un hombre. Todo el mundo puede ser lo que quiera hacer. Darle outra voltiña a esos contos tradicionais que habitualmente coñecemos, que igual están xa un pouquiño, pois, de comillas, desfasados, e intentar ver que hai outras maneiras de contar os contos e que a nosa historia facémola nós. Vinos estupendos, estaban nerviosísimos, de noite hai algún que non pegou o ollo, eu incluída, porque, bueno, para nós actuar na nosa cidade o máximo.
solemos actuar sempre no Festa Clau en Vila García desde hará xa 6 anos, máis ou menos, e todos os anos solemos estrear unha obra. Somos de Teatro Clámi de aquí de Vila García e colaboramos co Festa Clau e con eles. O lema do Festa Clau é non ás guerras, entonces tentamos facer un pequeno sketch que, bueno, pues que fixera ese lema, vamos. Véñense arriba, cando hai público, eles en vez de retraerse, pois véñense arriba. É super importante que salir á calle, que nos vexan, darnos a conocer, demostrar que sí que podemos, que si queremos ser actores somos actores, si queremos ser militares pacifistas somos militares pacifistas, si queremos ser piratas somos piratas. Realmente para eles é super beneficioso. Actriz, presentadora, xornalista, reporteira, unha cara ben coñecida de seguro por todos vostedes que hoxe ademais visita o Verán Verán. Rocío Barrio, moi boas. Hola, moi boas. Que tal, como estás? Como está indo este Verán Verán? Pois está topísimo, a verdade, de traballo, graciñas a Deus. E tamén de pasalo ben e aproveitar o bo tempo que temos, que mira, me encanta a min ir á praia e desfrutar, estou intentando aproveitar ao máximo para facer vida exterior, va. O sea que este verán estás pisando pouco a praia, pero moitos estudos, non? Sí, estou traballando, sí, varios programas, detrás de cámaras tamén, estás emitindo outro como presentadora, e as fins de semana, e así cando se pode, aproveitando que fai bo, pois terraceando, quedando cos amigos, playa moita tamén, que botaba moito de menos en Santiago. Sí, claro. Sí. Gustache viaxar? Non sei se tes pensado algunha viaxe, ainda que sexa unha escapadiña así dunha fin de semana? Mira, fixen agora unha escapadiña a Porto. Estive unhas diñas, o Porto sempre un acerto, claro, e agora nada, agora a traballar así que non vou ter tempo, ata outubro polo menos estou xa bastante liadiña. Bueno, pois temos moito que falar, un deses programas que ti xa comentabas, Desertores do Asfalto, que están a emitir os colegas da Televisión de Galicia. Contanos un pouquiño como está sendo esa experiencia, que tal está funcionando o programa tamén? Pois a verdade é que estamos moi contentos, sempre é un risco, bueno, emitir en verán, esas cousas, pero bueno, estamos moi contentos. Nesta segunda temporada tamén afianzamos moito o equipo, entón traballamos moi a gusto todos xuntos, temos convidados moi bons. Logo falaremos do capítulo dedicado. Vale, entón non fago máis spoilers, pero moi ben, a ver, coñecendo os recunchos de Galicia, gravámoslo xa hai uns meses, entón agora é en emisión, esperamos que nos renoven outra temporada, a ver se hai sorte. E nada, pois basicamente, porque non coñezo o programa, é visitar distintas parroquias, aldeas de Galicia, sobre todo Galicia rural, que é o que nos interesa, e xente que decidiu apostar por vivir ali, non? Pois tanto xente que é dali, xente que é dali de toda a vida, xente maior ou mellor, como fillos de xente originaria dali, ou como tamén xente estranxeira que ao mellor decidiu dar un cambio na súa vida e apostar polo rural. Pois porque queren unha vida en contacto coa natureza ou para emprender algún tipo de proxecto, de turismo rural ou tal. E claro, sempre coñeces a xente superinteresante, visitas sitios que ao mellor de outra maneira non coñecerías, é unha experiencia entón moi enriquecedora. Claro, porque son pequenos lugares, pero grandes lugares realmente, porque detrás de cada aldeiña hai sempre tamén grandes historias e personaxes, non? Que teñen algo que contar, tamén neste caso en Desertores do Asfalto. Sí, sobre todo iso, non? Que ao final hai grandes protagonistas, o que te levas ao final son as historias vitais de cada un, é o que te conta a xente, non? Está moi ben que, claro, coñecerte da tele e tal, que te reciben como se foras da casa. Jolín, son moi xenerosos sempre con nós, ábrenos as portas da súa casa, ofrecennos quedarnos a comer, a dormirnos que temos que marchar. E todas as historias que hai detrás diso, que moitas son moi duras, e que as compartan así contigo, pois
non sei, é moi gratificante. Bromeaba Rocío cun deses episodios porque casualmente coincidimos na grabación dun deses programas de Desertores do Asfalto na parroquia de San Vicente de Camouco, no concello de Ares, de sobra coñecida ademais polos espectadores que nos estean a seguir pola televisión de Ferrol, e ali que fomos, e ademais con algunha que outra complicación porque, por exemplo, o día non acompañaba, non? É certo, ese día chovía tantísimo, sí. Pero, bueno, gustoume moito, estivemos pola zona de Redes, despois, bueno, por Camouco tamén, gustoume moito, porque eu non coñecía máis do que vía pois, por tele ou en revistas e tal. Estive guai, mas coñecinte a ti. Efectivamente, coñecímonos aquel día e dicía eu, complicacións de non chuvia, a veces que, bueno, o que ten gravar en exterior, que nos vas a contar a nos aquí en Silgar, que a veces fai moita calor, que a veces fai mal tempo, complicacións de última hora se cadra coa viaxe ata ali, que se o coche non sei que, son estas cousiñas non que só pasan naqueles que traballades ou traballamos no audiovisual, pero sobre rodas, non? Por Galicia adiante. Claro, ao final tens que resolver, por exemplo, jolín, queríamos facer, traballamos moito con dron, non temos helicóptero, temos dron. Unha maravilla do século XXI. Claro, nos queremos facer unhas vistas aéreas espectaculares aí da ría, que se vira, bueno, unhas praias que nos sinalaba un dos convidados, me parece que se chamaba Óscar Compañoni, que é fotógrafo, en plan, naquela praia de tal, unha néboa espesísima. Non, por favor, ou empeza a chover, entón fastidiachas aéreas, ou tens que volver outro día, bueno, son cousas que ao final tens que ir resolvendo, cases do oficio. Cosas que pasan, e ademais, neste tipo de grabacións así por Galicia adiante, sempre hai anécdotas, sempre hai cousas curiosas, non sei se lembras así algunha cousiña que che tocase vivir, que dixes ti, Dios, non sei que pasa aquí ou que estou facendo aquí. Bueno, o mítico o GPS, sabes, o mítico que te manda por uns carreiros que a mellor pois non pasa o coche, quedarte atrapado. Eses sustos temos levado moito, sobre todo neste programa porque tiramos moito rural e moito a montaña, temos estado en Piornedo, Negueira de Muñiz, claro, iso mellor son 3 horas en coche que te mete mar por unha pista, despois para sair veste negra, os mareos, que eu nunca me mareo, só me mareei nese programa, sabes? Que sorte! En plan, Dios mío, pero bueno, ao final todo saiu ben, non temos grandes complicacións. Bueno, un día chegamos a unha casa, estaba vacía, o sea, tiñamos que dormir nunha casa rural, e non había ninguén dentro. Estaba a mesa posta. Ai, que medo! De noite péchanos, bueno, pois entramos, era esta, non nos estaban esperando para matarnos, habrá fantasmas, non, todo ben, ao final. Todo saiu ben. Mira, outro deses grandes lugares é a escravitude, no concello de Padrón, de onde ti es, e hai quen dino que o lugar no que un nace sempre marca o noso camiñar pola vida, non sei se no teu caso tamén é así. Sí, a ver, eu realmente nunca considerei que deixara de vivir ali, porque, a ver, está moi cerquiña de Santiago, vivo en Santiago por temas de traballo, xa desde que estudei viven ali, pero nunca perdín o vínculo, estou cada 2 por 3 na casa miña nai ali, sabes, as fins de semana vou comer, e a mí sí que me marca porque son unha gran defensora do rural, eu son do rural, e nunca me incomodou, nin deixei que iso me botara para atrás, que hai moita xente que ten que dá moita vergonza esas cousas, son gran defensora de onde son. O que me dá pena é eso, que se perda a xente, sabes? Que a xente depois deixe de ir e tal. Nestes momentos, ademais, podemos dicir que estás centrándote na túa faceta de presentadora, pero como actriz xa te podemos ver en varias series, como foi o caso de Pazo de Familia, de Urxencia Cero. Non sei por que lado te decantas, se tes que escoller un lado ou outro da balanza, que che gusta máis? Eu creo que por épocas. A mí gustame todo, xa desde pequena, eu creo que xa tiña claro que era farándula, xa me dicían, estabas todo o día dando coñazo. Pois non era, claro, inventábame programas, ou inventábame obras de teatro cos miñas primas, ou facíamos un grupo musical e facíamos shows a nosas nais que estaban xa hasta o gorro de nós, e nós, venga mamá, vamos a celebrar o teu cumpleanos, tal. Entón, eu creo que vaime por épocas, gustame todo moito, entón, cando estou facendo moito tempo algo, pois, diante de cámara, estou presentando, digo, boto de menos a interpretación. Eu cando estou, moito tempo facendo cousas de actriz, pero xa fai moito que non fago, intento mantelo en formación sempre, boto de menos a música, entón vai un pouco por temporadas. Son distintas épocas, pero en maior ou menor grado todo sigue presente, non? Sí, non quero perder o contacto con iso, porque ao final é o que me fai feliz, ainda que en algún momento o que che dé de comer, sexa pois estar atrás de cámaras ou diante, sempre me gusta as outras cousas mantelas activas porque ao final, bueno, é un pasatempo tamén, non é un traballo. A min gustame aos fins de semana pois seguir formándome como actriz porque tamén aprendo, me enriquezo.
E coa música igual, pois manteño o meu proxecto e gusta ir ensaiar, bueno, porque ao final traballas para vivir tamén, e para poder seguir mantendo as cousas que che fan feliz, ainda que gastes moitos cartos, que me vou caso que o tema da música que me encanta, ao final diste, compénsame porque me fai feliz. No tema da faceta de actriz, o que decías ti, non, formación constante, sempre se pode aprender, sempre se pode mellorar, e o teu caso, non? A pesar de que agora mesmo tes un pouquiño máis apartado, continúas, non? Como estabas contando, continúas aí a tope con formación que é moi importante, non? Nunha carreira de actriz. Sí, eu estou-me formando, bueno, levo xa 3 anos, me parece que este vai ser o cuarto, con Fernando Tato, un adestramento actoral que é todos os meses. E, bueno, paralelamente tive a sorte de que agora empecé hai uns pouquiños meses a facer un monólogo teatralizado, que é dunha hora e pico, pois eu sola aí falando, de Diana López Varela, que é unha gran escritora e xornalista, compañeira, ademais de promoción da carreira. Entón, bueno, pois estamos xirando con iso, estivemos nas festas da Peregrina agora o mes pasado, moi ben, bueno, este mes, o mes pasado, sí, o mes pasado. E agora en setembro imos estar na Unitaria en Santiago. Entón, bueno, para min é un reto tamén profesional, porque é defender un texto ti soa no escenario, sin nadie que che bote unha man, pero apetecíame moito. É a primeira vez, non, que fas un monólogo, claro, non sei se petaches ti na porta dela, se ela petou na túa porta, como foi cocéndose todo iso? Escribeume ela. Escribeume e dixome, mira, queres facer unha proba para unha cousa que estou escribindo, que é un pouco autobiográfica, que somos da mesma xeración, temos un pouco a mesma formación, creo que podes encaixar moi ben e tal, e nada, mandeille un vídeo. E adiante, non? Sí, fixolle probas a varias actrices, pensei que non ia quedar en nada, porque ela parte acababa de ser nai, entón, bueno, a maternidade absorbeu xa a vida completamente, entón dixen, bueno, pois non creo que saia, pero despois duns meses escribeume, dixo, mira, isto vai adiante, quero facelo e quero que fagas ti, e eu, agradecidísima, porque é un reto enorme, e a parte moi gratificante. Monólogo que se chama A Síndrome de Lis, non sei se hai moita diferencia a hora de actuar sobre as táboas, por exemplo, en Pontevedra, a hora de actuar detrás dunhas cámaras para unha serie, para unha peli. Cambia moito a interpretación. Facelo diante da cámara ou nun teatro? Home, sí, porque sentes o contacto do público. Entón, a ver, interpretar é o mesmo, cambia o lugar e o contexto, non? Pero o que pasa, o que che dá un teatro é que está vivo, é que cada vez é diferente, é que tes un público enfrente que reacciona, e que iso vai influir tamén en como ti segues interpretando, sobre todo no meu caso, que é un monólogo, que ao final non é o feedback con un compañeiro que te dá unha réplica, é co público que te está vendo, si se rí, si non se rí, si rí cando ti non pensabas que se ia rí, se ao mellor noutro chiste, diste, pois, é moi adictivo iso. Claro, e ademais cada unha das sesións, cada un dos monólogos acaba sendo diferente, porque igual non pode ser, claro, porque nin ti és o mesmo todos os días, nin te levantas con a mesma enerxía todos os días, nin o público é o mesmo todos os días. Iso notei no moito porque, por exemplo, tiñemos un público totalmente distinto. En Pontevedra fixemos dous, un na Carma e outro, bueno, nas festas da Peregrina, ali na plaza, da Ferrería, e foi totalmente distinto. Moi ben, pero por cousas distintas, sabes? O mellor un foi máis emotivo e outro máis de carallada, porque o público era distinto. Na Carma era público máis da miña xeración, entendían uns códigos e uns chistes distintos que despois na plaza, e tamén está ben ver iso. Bueno, os comentabas antes, xa o deixabas por aí caer, a túa paixón pola música, e polo que me dicías xa dende ben pequeniña, non? Sí, a ver, na miña casa sempre escoitou música, miña nai sempre cantou desde que eu era cativa, eu acordo-me sempre cantando, meu pai encántalle as músicas negras, as voces negras, todo isto, os dous son así, bueno, bastante melómanos, e sempre se mamou música na miña casa, e despois estive no coro, bueno, para un pouco, sen máis pretensións, apunteime a clases de guitarra, tiña sempre ese gusaniño, e sempre compuxen cancións, sen ter moita idea, eu compuña cancións coas miñas amigas, coas primas e tal, facíamos, bueno, entón sempre estuve aí ese xermolo, ata que despois batín coa xente para montar proxectos, fui coñecendo a xente que tiña as mesmas inquietudes que a min, entón foi cando empecé a estar en bandas e así. Claro, non quedou nunha cousa de cativa, senón que continuaches ata agora, non? Sí, sí. Sí. Continuaches con música e con proxectos e, por exemplo, con concertos e non profesional, ou se cadra, non sei se vos considerades profesionais ou se facedes como unha afección, como un hobby. A ver, vivir da música é moi complicado, pero sí que ti tens que tomar en serio. O sea, a min gustame estar nun proxecto e estar implicada. Nunca vas a pensar, vou vivir disto, non, pero queres darlle o máximo para que saia o mellor posible. Se iso ao final che leva a algunha parte, genial. O
O que intentas é que o que faz, que ti quedes contenta co que faz. Eu, por exemplo, agora no último proxecto en Maltine, foi un gran esforzo económico, pero estábamos tan seguros do que queríamos facer e de gravalo como queríamos gravar, queríamos estar contentos co resultado, que ao final é cando se ven os froitos, sabes? Investimos tempo, investimos cartos en gravalo como nós queríamos, sabendo que era non porque fôsemos a sacar rendemento diso económico, porque dixemos, non, queremos facelo por nós, por amor ao arte, e porque queremos que é como fillo, non queremos que darlle o mellor a este proxecto. Entón, despois eso, foi dando os seus froitos, non contábamos que nos pincharan na radio, e foi un subidón ver que nos pinchaban na Radio Nacional, nos flipábamos, pero non o facíamos para iso. Non era con esa intención. Claro. Bueno, pois precisamente imos despedirte, parece, o programa desta semana cunha mostra do talento musical de Rocío Barrio. Así imos poñer precisamente o punto final a este verán desta semana, como sempre. Graciñas por estaren aí. Quédanos, Rocío, botarlle un groliño. Estaba esperando que me ofreces, non é verdade. Resistiuse, pero chegou o momento do brinde. Moitísimas gracias. Graciñas a ti. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.